Ao feminino que coñecíamos os adxetivos, engadimos esta vez os masculinos e neutros. Imos ver a declinación do modelo. Como podes comprobar, seguen sen excepción a segunda declinación masculina e neutra, respectivamente, mantendo sempre as mesmas terminacións. O feminino, neste exemplo, segue a declinación en eta. Neste segundo exemplo, as declinacións masculina e neutra manteñen, como dicíamos, as terminacións. En cambio, a columna femenina vai esta vez por alfa pura, pois precédelle unha ro á desinencia.